Noia, vila de contrastes, da calma da súa fermosa ría, o fervor case que relixioso dos afeccionados aos ralis da súa comarca. Segunda parada dun campeonato xunta de Galicia de ralis que comezaba así. Na situación que estamos no campeonato, creo que debemos valorar tamén un pouco a regularidade, non? E remataba así. 2-2 para Dani Verdovás, que se afianza no liderado deste certame, no que Alberto Meira empezou con moi mala sorte. En Noia, unha saída de estrada deixaba de Vincios fora de xogo cando unha vez máis loitaba a décima con Verdomás por unha vitoria que se vende moi cara esta tempada. 2-0 para o de Skoda, que empezan a decantar a balanza do lado do Citroën C3 do Coruñés. Así as cousas, de novo Luís Vilariño subía ao podio que tamén ocupa na xeral do campeonato. José Lamela, terceiro clasificado, quedaba por máis que bo un ralio que viña a adaptarse ao Volkswagen Polo R5, tendo en conta que o seu Skoda está en revisión tras os problemas na primeira cita do Campeonato de España de Rallys. Saludos, Martín, mira. Podio o que non puido subir Iago Caamaño, de novo con problemas mecánicos no seu Citroën C3, agora de embrague. Remuiñán facíase coa quinta praza, Alberto Nimo a sexta, sétimo Javier Ramos, un por diante de Toñito López, quen preparándose ao asalto ao Campeonato Galego de Rally Sprint, veo aquí para seguir rodando co Peugeot 205 Yakar e levou a vitoria entre os top 10B. Tramos moi rápidos, de moita reta, a verdade que para o noso coche non favorecía moito, pero moi ben. Espectacular, a xente increíble, animando a tope sempre neste Rally de Noia. E seguimos coas copas, porque na estrea desta tempada da Challenge R2 Estarol, o campeón en título volvía por todo grande, dominando a categoría fronte a osos duros, como David Rivas, o seu grande rival en 2025, ou un Jorge Pérez aos mandos do Opel Adam R2. Tamén contra Marco Lorenzo no caso da Top 10C. Manuel Souto suma e segue, pero non esquece a experiencia Rally 2. Foi complicado aterrizar, a verdade, non imos mentir. Buscamos hasta o último momento para poder seguir, continuar. Non sabemos o que faremos aínda. A verdade que, como se nos foi un pouco tempo, veuse nos en río, pois dixemos, mira, hai que o coche está na casa, a R2 mola. Tamén había estrea aquí da Copa Top 10 Classic, con vitoria para Carlos López e David Saavedra. Dani Álvarez e Adrián Vázquez seguen dominando na Pirelli AMF e avisan, despois deste resultado, van facer o esforzo nesta tempada para loitar por ela. Queremos estar, entonces, bueno, o planteamiento agora seguir a Copa, xa que temos 2 vitorias, pois hai que seguir. Nada, unha vez que estamos metidos no meollo, hai que seguir, hai que luchar pola vitoria, claro que sí. Mesma situación que se viviu na Criterium Recalvi con Juan Carlos Piru Castro e Ángel Rodríguez. O de Lalín foi unha toma de contacto. Aquí villeron sacos de veres feitos e con toda a experiencia en copas coa que conta este piloto. Veño dunha dinámica do nacional de estar acostumbrado a preparar ben os rallies e aquí veño a facer o mismo. De feito, esta semana ao salir de traballar, o traballo de noite, ás 6:30 chegaba a casa e non me poñía a dormir, poñíame a ver cámaras. Quero dicir que con isto que veño en serio é mellorar, claro. Mariña Lucense, seguinte parada. Se Vilariño foi terceiro Lalín e segundo en Noia, entón vamos a intentar a donde vayamos, a ver se o conseguimos. Quen si non estará na cita lucense e Lamela, ao coincidir datas co Villa da Deje, puntuable para o Cera. Non vamos poder estar, así que vamos ter que aplicar aí algún descarte e nada, esperamos facelo ben no Cera tamén.